A balaustrada de pedra seguirá en Silgar. O alcalde de Sanxenxo aclarou este martes as dúbidas sobre o proxecto de reforma do paseo marítimo. Telmo Martín apunta que se fará un reforzo desa varanda con elementos de aceiro inoxidable nos últimos 120 metros do paseo para cumprir a normativa de seguridade. O rexedor dalle así carpetazo a polémica xurdida na vila, asegurando que nunca se contemplou a retirada da pedra. Que tal, saúdos? Tras 13 días de peche, o encerro no Hospital do Barbanza chegou a súa fin. A xerencia da área sanitaria accedeu finalmente a reunirse con representantes da plataforma en defensa da sanidade pública. A xuntanza terá lugar este venres nas dependencias do centro comarcal. Deputación de Pontevedra e Consellería do Mar renovan o seu convenio de colaboración para que o alumnado do IGAFA poida desenvolver prácticas no estranxeiro. A iniciativa conta cun orzamento de 15.000 euros e na anterior convocatoria permitiu sufragar a formación noutros países de 12 alumnos deste centro da illa. Vilagarcía rende homenaxe a 5 veciños víctimas en campos de concentración nazis. Dende este martes, cada un deles conta cun adoquín na súa terra co seu nome, os datos da súa deportación e a data do seu falecemento ou liberación. O acto tivo lugar coincidindo co día de homenaxe aos españois deportados e falecidos en Mauthausen e outros campos de concentración. Sanxenxo mantén o seu liderado un ano máis como o municipio de España que máis bandeiras azuis posúe. O concello sume este ano un distintivo máis para Pampaído acadando os 18. Ademais, na lista tamén se mete por primeira vez a Praia do Laño en Poio, acadando este concello 3 bandeiras en total. Marín recibe 5. E a Asociación Boirense de Empresas volve a apostar esta primavera pola campaña Compras con Corazón. Ademais do sorteo de 2.000 euros en vales de compra, esta iniciativa inclúe diversas actividades lúdicas que buscan reforzar o papel do comercio como corazón da vila. Asuntos que ampliamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Tras 13 días de peche, o encerro no Hospital do Barbanza chegou á súa fin. A xerencia da área sanitaria accedeu finalmente a reunirse con representantes da plataforma en defensa da sanidade pública. A xuntanza terá lugar este venres nas dependencias do centro comarcal. Foron necesarios 13 días coas súas 13 noites para chamar a atención da xerencia da área sanitaria de Santiago Barbanza, que finalmente accedeu a reunirse cos representantes da plataforma en defensa da sanidade pública. Finalmente podemos dicir que entraron en razón, porque o único que pedíamos dende a plataforma era justamente que nos recibiran, que poder falar, poder ter ocasión de tratar o grave problema que son as listas de espera na sanidade pública. En realidade é unha demanda que viñamos facendo de hai máis de 2 anos e o peche foi a última consecuencia de non recibir resposta. Sempre estivemos precisamente abertos a dialogar con eles, o único que queríamos é poder falar cos responsables sanitarios e tratar esta cuestión. A xuntanza terá lugar o venres pola tarde no hospital coa presenza do xerente da área sanitaria e o director do centro comarcal. Os membros da plataforma trasladaranlle a súa preocupación ante a situación das listas de espera, así como a necesidade dunha maior transparencia sobre os datos oficiais que se publican e que, ao seu entender, non plasman a situación real da sanidade. Escapar deses datos concretos que non lles queda máis remedio que emitir porque a lei así lles obriga, que é certo que publican os datos das listas de espera de primeiras consultas, pero eses datos están sesgados, son unha parte da realidade. Poden ser certo o dato concreto, pero non refliten a imaxe de conxunto, é dicir, se ti non inclúes segundas consultas ou probas concretas que che encargan nesas segundas consultas e aí non mides as listas de espera, poden recibirte moi cedo para a primeira consulta e despois pasarte un ano esperando para a segunda ou para unha proba específica. Do mesmo xeito, nas primeiras consultas, se dá o caso, por exemplo, servicios como traumatoloxía, categorizan as citas entre urxentes, preferentes e ordinarias, me parece que lle chaman. Neses casos, non é o mesmo unha persoa que rompe unha perna
pois na rúa e lle van a atender en 3, 4, 10 días alguén que ten un problema de traumatoloxía que é moito máis longo, que se considera ordinario e o mellor está esperando 6 meses. Se ti fas a media de todo isto, o que sae é que a lista de espera é de 2, 3 meses, cando en realidade hai pacientes e usuarias que están esperando moito máis. Entón, o que se trata é de non camuflar a realidade detrás dunhas cifras, senón abordar o problema e ver cal é a posible solución. Ao longo deste encerro, non só a cidadanía, senón tamén o tecido cultural da comarca amosou o seu apoio á protesta na que se recolleron preto de 2.000 sinaturas. E a realidade demostrou que hai un colectivo detrás, que é esta veciñanza, e unha proba clara diso é que tendo unha mesa ali, pusémonos a recoller sinaturas e recollemos en 10 días 1.700 sinaturas de apoio de pacientes, familiares e usuarias. A decisión de poñer fin ao encerro non supón o cese das concentracións semanais, que se manterán diante dos centros de saúde de Aguiño e da Pobra, así como en Rianxo o primeiro martes de cada mes. A balaustrada de pedra seguirá en Silgar. O alcalde de Sanxenxo aclarou este martes as dúbidas sobre o proxecto de reforma do paseo marítimo. Telmo Martín apunta que se fará un reforzo desa varanda con elementos de aceiro inoxidable nos últimos 120 metros do paseo para cumprir a normativa de seguridade. O rexedor dalle así carpetazo a polémica xurdida na vila, garantindo que non se van retirar as partes de pedra. A pesar de que no primeiro anuncio do Concello se falaba de sustitución, o alcalde tacha de bulos as informacións que apuntaban á súa retirada. Como un bulo, así define Telmo Martín a polémica xurdida en Sanxenxo polo proxecto de renovación do treito final do paseo marítimo de Silgar. Este martes o alcalde aclarou que a balaustrada de pedra non vai desaparecer. Eses bulos que o BNG está soltando de que se vai cambiar toda a barandilla de Silgar non é certo, é mentira. A barandilla non se vai quitar nada, nin un metro de barandilla. Martín apunta ao cumprimento da normativa para reforzar a seguridade nesa zona do paseo con elementos de acero inoxidable combinados coa pedra. Como nesta zona vais a actuar nas virarrúas, explica, están obrigados a intervir na varanda. Uns elementos de acero inoxidable que vai a facer que sea que cumpla a normativa vixente, que cunha barandilla cando tes de altura en caída libre máis de 6 metros ten que ter un 10 de altura. A barandilla ten 90, 70, vale, non chega nunca a un 10 de altura desde o chan, non? Entón, desde aí hasta a punta hai 120 metros e aí hai 6,50 e ali hai 9,30, vale? O sea, vai en caída tal, se fijados do muro, ali hai 9,30, no sitio máis desfavorable hai 9,30 de caída. Por lo tanto, é nosa obligación facer cumprir a normativa vigente para cumprir coa seguridade, que é o que nos preocupa. O alcalde rexeita falar de feísmo, cree que a combinación de pedra e aceiro inoxidable traducirase nun embelecemento da contorna. Vai quedar ben e non vai, eu estou convencidísimo de que ben, e que os veciños eses que ahora están criticando van a dicir, oi, pois moi ben. A polémica xurdiu en Sanxenxo logo desta publicación do propio Concello que anunciaba a sustitución da varanda por unha de acero inoxidable. O alcalde asegura que iso nunca se contemplou e que foi un erro a hora de explicar o proxecto. Sobre a concentración convocada para este venres polo BNG, é moi bo que non está de dereito que calquera persoa se poida manifestar libremente. Eu o que sinto é que se manifesten a raíz dun bulo, dunha mentira que é falso, e que se debe de preguntar primeiro a quen, por neste caso o Concello vai a executar unha obra, preguntar, e teñen a obriga de estudiar moi ben en detalle, o que non comprenda preguntarlle, se non queren preguntarlle ao grupo de goberno, que lle pregunten aos técnicos municipales ou aos redactores do proxecto. O proxecto de mellora desta zona inclúe a renovación de beirarrúas neste treito final do paseo. Ademais, crearase unha plataforma única de adoquín en toda a parte de Silgar que aínda non dispón dela para a mellora da mobilidade. A actuación conta cun orzamento de case 400.000 euros, financiada caso 50% pola Xunta. A previsión do Concello é que estea rematada antes do 15 de xuño. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste.
E a Xunta sae ao paso das acusacións formuladas polo BNG con respecto á paralización do proxecto da residencia das Saíñas, en Ribeira. Consideran que os nacionalistas só buscan enredar e xerar confusión entre a cidadanía. Aclaran que o Ministerio para a Transición Ecolóxica lanzou unha consulta pública sobre a actualización da normativa para a construción de edificios públicos en áreas inundables, polo que non se pode proxectar un centro de maiores nunha zona que cambiaría de catalogación unha vez que se modifique a normativa. Como alternativa, indican que xa están a traballar na tramitación para construir a residencia noutra parcela cedida polo Concello de Ribeira, que ademais de ser viable técnicamente, ofrece facilidades ao estar nunha contorna próxima ao núcleo urbano e ao resto de servizos. O sector do mar deixouse oír de novo este martes en Santiago diante do Parlamento, onde levaron as súas protestas para reclamar medidas efectivas ante a crítica situación pola que atravesa o sector, especialmente o marisqueo, pola baixa produtividade das rías. A convocatoria partiu da Plataforma en Defensa da Ría da Arousa e reuniu a patróns maiores e representantes municipais de varios concellos da zona. A mobilización coincidiu ademais co debate en sede parlamentaria dunha iniciativa presentada polo BNG na que se instaba precisamente a conselleira do Mar a adoptar unha serie de medidas para paliar os efectos da crise e reverter a caída da productividade. Unha situación que, segundo os membros da plataforma, está a provocar o abandono incesante da actividade no mar debido á merma de ingresos. Bueno, pois precisamente dende Pontevedra, a conselleira do Mar referíase a estas movilizacións en Santiago. Marta Villaverde asegura que están a ultimar os preparativos dos convenios para apoiar as confrarías polas perdas que sufriron durante os temporais deste inverno. Este plan de rexeneración e recuperación dos bancos marisqueiros, di a conselleira, busca compensar as perdas sufridas nas zonas onde a mortaldade pola baixa salinidade fora severa ou moderada. Nos ahora mismo estamos poñendo para o tema do marisqueo, para estas consecuencias das grandes precipitacións que hubo pois a principio deste ano, estamos poñendo casi 23 millóns encima da mesa, aparte de todas as axudas ordinarias que damos habitualmente, votamos tamén en falta que outras administracións, como a Administración Central, saque líneas de axudas específicas, igual que o fixo para Andalucía e o fixo para Extremadura, pois que tamén apoie o noso sector marítimo pesqueiro e establece unha liña de axudas tamén para ellos. E aínda no mar, a Deputación da Coruña concede máis de medio millón de euros en axudas a 36 confrarías e agrupacións de mariscadores de toda a provincia. As achegas estrutúranse en dúas liñas de actuación. A primeira está orientada ao mantemento da actividade co financiamento de gastos de persoal, vixilancia, adquisición de semente ou mellora dos procesos de comercialización. A segunda destínase especificamente á organización de festas e accións de exaltación de produtos do mar para a súa promoción e valorización. Entre as entidades beneficiadas figuran varias confrarías do Barbanza, como as de Carreira e Aguiño, Ribeira, A Pobra, Cabo de Cruz, Rianxo, o Porto do Son, Portosín, Noia e Muros. E xa obviamos en titulares, a Deputación de Pontevedra e a Consellería do Mar renovan o seu convenio de colaboración para que o alumnado do IGAFA poida desenvolver prácticas no estranxeiro. A iniciativa conta cun orzamento de 15.000 euros e, na anterior convocatoria, permitiu sufragar a formación noutros países de 12 alumnos deste centro da illa. A Deputación de Pontevedra e a Consellería do Mar manteñen a súa colaboración para que o alumnado do IGAFA, o Centro Galego de Formación en Acuicultura da Illa da Arousa, poida realizar prácticas laborais en empresas ou institucións no estranxeiro. Toda vez que estamos tendendo pontes cunha administración amiga, como é a Xunta de Galicia, onde estamos dando pasos en favor do que ten que ver ca innovación e ca mocidade, que é o presente, non o futuro. Esta mañá o presidente Luís López e a conselleira Marta Villaverde asinaron un novo convenio dotado con 15.000 euros que achega a Administración Provincial. Os cartos dirixiránse a financiar a estancia dos bolseiros nos seus destinos para que poidan avanzar na súa especialización en acuicultura ou en mergullo profesional. Pois van a poder desarrollar xa ese talento que teñen por naturaleza, pero que van ir a países donde son pioneiros e, polo tanto, van a incrementar o que é o grado de formación e, polo tanto,
todo o que as posibilidades que se incrementan desde o punto de vista profesional que logo se pon a disposición desta provincia. Cada beneficiario poderá recibir un máximo de 3.000 euros e a súa estancia no estranxeiro terá unha duración de 3 meses. O ano pasado foron 12 os beneficiarios. Cada alumno presenta o seu proxecto, hai un baremo onde se ven distintas competencias, idiomas e demais, e en función das solicitudes aténdense os proxectos que desde o equipo docente valore positivamente e se vexan que sean practicables. López recordou que a Deputación ten outras iniciativas en marcha para promover a formación da mocidade e o fomento do emprego, como o Erasmus Plus, o programa de Poemprende ou a cooperación coa Xunta a través dos polos de emprendemento. Cambiamos de asunto, marchamos ata Pontevedra. Ali o Partido Socialista reclama máis apoio do Concello ás asociacións animalistas da cidade. A formación demanda ao goberno local que asine convenios que as habiliten legalmente para a recollida de animais abandonados ou extraviados na vía pública. Tamén que as integren no seu protocolo de actuación e que se desenvolva a ordenanza municipal pendente neste eido. Os socialistas levarán estas cuestións ao vindeiro pleno municipal cunha moción que aseguran supón un paso máis na aplicación da Lei de Benestar Animal que entrou en vigor no ano 2023. Entre outras cuestións, o PSOE reclama ao Executivo que incremente a partida destinada a sufragar os gastos derivados da atención veterinaria, identificación, esterilización e alimentación dos animais que estean baixo a tutela destes colectivos. Ademais, plantexan a creación dunha mesa de benestar animal na que participen voceiros municipais, veterinarios e representantes das asociacións coa finalidade de supervisar o cumprimento da legislación vixente e dos convenios ao seu amparo. O Concello de Pontevedra leva ahora mesmo 3 anos basicamente de abandono animal, porque non fai nin unha cousa nin a outra, non? Está deixando as entidades protectoras de animais aquí do Concello de Pontevedra nunha situación de vulnerabilidade, non? Que estes convenios habiliten a algo que as entidades nos levan reclamando durante moitísimo tempo, que é que se lles permita tamén de xeito legal e de xeito regulado a recollida de animais abandonados ou extraviados na vía pública, integrándoos no protocolo municipal de actuación. O que pasa é que se eu vou pola rúa topo un can abandonado, chamo a Policía Local, o normal é que a Policía Local, con razón, porque así nos diga que non é competencia súa a recollida de animais, chámese ao Concello, o Concello non ten servicio de recollida de animais, salvo en situacións de perigosidade, casos nos que si actúa a Policía Local ou os bombeiros, e, por tanto, esa persoa teña que decidir entre mirar para outro lado e deixar o can abandonado na rúa ou collelo baixo a súa responsabilidade e trasladalo a palleiros, fundamentalmente, non? Para que se podan facer cargo del. Bueno, e a volta da publicidade facemos ese repaso polas bandeiras azuis que se anunciaron este martes. Sanxenxo lidera un ano máis ese ranking, sendo o municipio de toda España que máis distintivos deste tipo posúe. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Sanxenxo mantén o seu liderado un ano máis como municipio de España que máis bandeiras azuis posúe. O Concello suma este ano un distintivo máis, acadando os 18. Pampaído é a praia que estreará este verán bandeira azul, estandarte que outorga a Asociación de Educación Ambiental e do Consumidor. Manteñen bandeira a Lapa, Areas, Canelas, Montalvo, Silgar, Bascuas, Major, Foxos, Nosa Señora da Lanzada, Areas Gordas as Lapas, Pragueira, Baltar, Paxariñas, a Panadeira e Agra. Ademais, no municipio tamén renovan distintivo o Club Náutico de Portonovo, o Porto Deportivo Xoán Carlos I e o Real Club Náutico de Sanxenxo. Ademais, na lista tamén se mete por primeira vez a praia do Laño en Poio, acadando este concello 3 en total. Marín, entre tanto, recibe 5. Vilagarcía mantén o Campanario e a Compostela, e a Illa, Area de Secada e o Bao. Na Pobra mantense cada
Cabío e en Ribeira a de Coroso. En Muros, entre tanto, repite a de San Francisco. En conxunto, Galicia sitúase como terceira comunidade con máis bandeiras azuis, sumando 118. Este martes, nada máis coñecer os recoñecementos deste ano, o alcalde de Sanxenxo destacaba o traballo feito polo Concello por seguir no máis alto deste ranking. Telmo Martín pon en valor os múltiples servizos cos que contan as praias de bandeira azul de Sanxenxo e avanza que en vindeiras convocatorias aspiran a conseguir máis. Felicitar a todo o pobo de Sanxenxo, felicitar en particular a todas as persoas e os negocios que se dedican ao mundo da hostelería, que son os que fan que Sanxenxo este crecendo, e como non felicitar a todos os traballadores do Concello que traballan diariamente nas praias, e sobre todo a todo o equipo que hai de persoas que fan que isto poida ser posible. Podíamos ampliar algunha máis, que a Nanín, por exemplo, podíamos ampliar e tal. Hai que ter en conta que o importante da bandeira azul non é ter bandeira azul, pero sí, que é verdad que é moita. O importante é que nas praias haya socorristas, sean praias accesibles e ter todos os servicios para ter despois o distintivo. A Consellería de Medio Ambiente financiará con 20.000 euros a Asociación Amicos para continuar realizando tarefas de conservación dos ecosistemas mariños no Parque Nacional das Illas Atlánticas. O persoal de Amicos executará traballos de formación e mantemento do viveiro e hospital de corais, así como de restauración de praderías. Trátase de elementos clave para o ecosistema mariño, xa que producen oxígeno, capturan carbono, prevén a erosión costeira e actúan como refuxio para diferentes especies. Esta actuación enmárcase nos traballos que a Xunta está a levar no Parque Nacional pro mantemento e conservación dos fondos mariños no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia Mariño. Cambiamos asunto. A Asociación Boirense de Empresas volve a apostar esta primavera pola campaña Compras con Corazón. Ademais do sorteo de 2.000 euros en vales de compra, esta iniciativa inclúe diversas actividades lúdicas que buscan reforzar o papel do comercio como corazón da vila. Tras o éxito da primeira edición da campaña Compras con Corazón, distinguida o pasado ano como finalista nos premios Comercio Galego, a Asociación Boirense de Empresas decidiu incorporala de maneira estable ao seu calendario anual. Arranca hoxe mesmo combinando incentivos directos ao consumo con propostas lúdicas que pretenden situar o tecido comercial como corazón do pobo. A campaña concluirá o 23 de maio cunha gran festa de peche na que se procederá ademais o sorteo de 2.000 euros en premios. Teremos tamén todos os martes e sábados postos onde a xente pode recibir a información da campaña e onde pode canxear tamén os seus tickets, facturas polas rifas. E o sábado 23 é o colofón final cunha gran festa na Plaza do Concello. Desde as 5 da tarde teremos hinchables para os nenos. Este ano temos unha cousa que nunca estuve en Boiro, que é unha parede de escalada de 10 metros onde os rapaces poden disfrutar ali. Vamos a ter DJs, vamos a ter a Mario Colomán facendo unha actuación tanto dos seus temas como de versións, unha paella gigante, e vamos a intentar repartir máis de 400 racións a todos os asistentes, e como non, o premio final que van a ser 2.000 euros. 2.000 euros repartidos nun premio de 1.000 e 4 de 250, para que así pois a xente poda non haxa só un premiado, senón que ara intentar repartir os cartos entre varios gañadores e gañadoras. O Concello de Boiro colabora coa organización desta campaña, que ao igual que o resto de accións que promove a AVE, contribúe a fomentar o dinamismo económico do municipio, que segue a medrar a nivel empresarial. Boiro é un concello puxante, así o din os últimos datos do IGAE. Vimos de ver as notas de prensa destes últimos días onde efectivamente confirman de que Boiro sigue sendo o concello máis puxante da comarca da Barbanza, con 16 novas empresas en este último trimestre. Son datos, repito, do IGAE, sempre por encima dos máis concellos. Estamos moi orgullosos de que sea así e de ter empresas como temos aquí en Boiro, cada vez máis fortes, cada vez máis número, e gracias, como digo, á Asociación Boirense de Empresarios, que están facendo un traballo arduo e moi importante, non? Para participar na actual campaña, os clientes poderán cambiar os seus tickets de compra por rifas para entrar nos sorteos. Recibirán ademais os chamados vales corazón para acceder ás actividades infantís e degustacións gastronómicas que se desenvolverán durante a festa de clausura. Ademais, os 100 primeiros clientes que canxeen os seus tickets recibirán un abanico como agasallo.
Vilagarcía rende homenaxe a 5 veciños víctimas en campos de concentración nazis. Dende este martes, cada un deles conta cun adoquín na súa terra de orixe, co seu nome, os datos da súa deportación e a data do seu falecemento ou liberación. O acto tivo lugar neste 5 de maio, coincidindo co día de homenaxe aos españois deportados e falecidos en Mauthausen e outros campos de concentración e a todas as víctimas do nazismo en España. Antonio Lamas, Ramón Diz, José García, Antonio Quintáns e Francisco Varela permanecerán para sempre na memoria colectiva de Vilagarcía como que foron veciños víctimas da barbarie do nazismo. Estes 5 homes, defensores dos principios democráticos, acabaron sendo deportados a campos de concentración. Este martes, coincidindo co día de homenaxe aos españois deportados e falecidos en Mauthausen e outros campos de concentración, o Concello de Vilagarcía rendeulles homenaxe. Dende este Concello queremos render homenaxe a 5 homes da nosa terra que sufriron a barbarie do nazismo, que foron detidos, recluídos en campos de concentración na súa fuxida do país na Guerra Civil e, sobre todo, da represión franquista ao sur de Francia. Lamentablemente, 4 deles foron asasinados. Cada unha destas 5 víctimas conta agora na súa propia terra con cada súa pedra da memoria colocadas para manter presentes as súas historias. O acto asistiu o subdelegado do Goberno en Pontevedra que puxo en valor esta iniciativa do Concello que busca evitar que esta tráxica historia se repita. Nesta provincia e tamén nesta comarca e aquí en Vilaxoán, en Vilagarcía de Arousa, pisotearon a moita xente, a que é preciso recordar e restituir, polo menos moralmente. Así que noraboa ao Concello de Vilagarcía e os colectivos memorialistas. Un dos momentos de maior emoción foi cando tomou a palabra unha familiar dunha das víctimas de Ramón Diz, morto no campo de exterminio de Gusen, segundo a versión oficial, por unha pleurite. Coa represión azoutando a súa historia familiar, defendeu a necesidade de que a mocidade tome conciencia dos horrores do pasado. Por isto, pola historia da miña familia, arrepíame a idea de que as políticas fascistas poidan ser vistas con bons ollos, sobre todo pola xuventude, polos nosos xóvenes. O fascismo e os totalitarismos matan. Eso non que mo digan a min, que lle digan a Manuel, a José, a Ramón, a tantos outros. Nesa mesma liña, os representantes do fallado da memoria que reivindicaron a reparación da verdade e xustiza para as víctimas fronte ao avance do novo fascismo. Cuidado cos xóvenes e cos menos xóvenes tamén, non? Co que pode vir por aí, porque teñen as mismas ideas. Eu sempre pido a quen manda, que debería mirar un pouco o que está no Parlamento e se iso é legal del todo con unha lei de memoria na man, que esta xente que non cree na democracia pois este vivindo dela e chupando dela. Tras o acto principal en Vilaxoán, onde se homenaxeou a Antonio Lamas e Ramón Diz, a comitiva desprazouse á Praza da Liberdade do Carril. Alí descubríronse as pedras que lembran a José García Rodríguez e Antonio Quintáns. Por último, na Rúa do Río, colocouse unha pedra en memoria de Francisco Varela. E máis cousas, a empresa Hierro Santa Cruz celebrou este luns por todo alto os seus 50 anos de historia. Fixo rodeada dos traballadores, proveedores e amigos que a acompañaron nas diferentes etapas. A eles dedicoulles toda unha festa na parroquia de Castrelo, en Cambados, que mesmo contou coa actuación da Orquestra Panorama e unha tirada de fogos artificiais. A empresa chega a este medio século de vida convertida en todo un referente do sector. Xa se cumpriron 50 anos dende que Luis Martín e Perfecto González Chicho fundaron unha empresa que a día de hoxe continúa a ser un referente. Hierro Santa Cruz naceu no 1976 como o soño duns emigrantes que retornaran á súa terra. Nós nacemos aquí, neste sitio onde estamos ahora mesmo, en 1976, da man de meu pai Luis Martín Jiménez e de meu tío Perfecto González Vidal Chicho, para que todos nos entendamos. Eran momentos moi difíciles, pero eran momentos de ilusión de todos os españoles, posto que empezábamos unha nova etapa, unha nova era, un futuro moi esperanzador e moi ilusionante. E aquilo levounos a nós os tres, pero sobre todo a eles os dous, que tuveran que marchar alá por os anos 60 para Alemania, emigrando, traballaron que son ferrallistas, e viñeron para aquí e quixeron montar, pois eso, que é Hierro Santa Cruz. Os primeiros anos estiveron cheos de oportunidades. A empresa medrou ao igual que o facía o país. O Mundial do 82, as Olimpiadas de Barcelona e a Expo de Sevilla no 92 ou o apoxeo da construción a comezos do século XXI. Pero pouco despois chegaría a gran crise que os obrigou a reinventarse.
para unha persona que gracias a ele, que hoxe non pode estar entre nós, que está en México, Ernesto Fernández, que hoxe está aquí a súa familia, que yo quero agradecer, pois gracias a ele podemos sobrevivir e hoxe pois somos un grupo outra vez empresarial potente despois desa crise forte que pasamos e que todos conocedes e donde por primeira vez na historia tuve que sentar con 25 traballadores, con 25 para dicirlle que non podían continuar con nós e pasino moi mal. Onte tocou mirar cara atrás, pero sen perder de vista o futuro. Un tempo que chega da man dos socios de Hierro Santa Cruz, o grupo Ferralia. Porque un xa se ten que ir retirando e as empresas hai que profesionalizalas para que duren outros 50 anos máis, buscar un socio estratégico. E buscamos un socio estratégico que é o Grupo Ferralia, que é o grupo máis grande de España, un dos máis grandes de Europa, está por todo o mundo, seguimos sendo socios, pero ahora xa mandan eles. Pero ese non é importante. O importante é que os traballadores sigan vendo unha boa oportunidade de traballo para eles e para as súas familias. Este 50 aniversario foi toda unha festa, tamén unha homenaxe ao traballo da familia que o fixo medrar todo, como contaron o propio Telmo Martín e a súa tía Natalia, viúva de Perfecto González. É claro, a empresa foi medrando gracias a tamén aquí ao paisano, que eles traballaron materialmente, pero este traballou coa cabeza. É bueno. Chegamos aquí gracias a ele, e máis os que están fora daqui, que xa non están. Rodeados de traballadores, provedores e amigos, celebraron este medio século de historia por todo o alto. Houbo comida e música, mesmo a actuación da Orquestra Panorama e tirada de fogos de artificio, que Hierro Santa Cruz quixo compartir coa parroquia cambadesa de Castrelo, que os viu nacer hai xa 50 anos. Para mí unha empresa ten tres pilares fundamentales, que son os clientes, os provedores e o capital humano. Sin eso non hai nada. E, polo tanto, é o máis importante para mí neste momento están convulsos é o capital humano. Polo tanto, chicos, empleados de Hierro Santa Cruz, compañeros de traballo, seguid así, porque necesitamos estar 50 anos máis. Moitísimas gracias a todos por virse a estar aquí con nós. E Congalsa ratifica o seu compromiso co Club Baloncesto Rianxo. A directora de Relacións Externas da compañía mantivo un encontro cos membros da súa renovada directiva para coñecer o traballo que desenvolve o club de fomento da actividade deportiva no municipio en xeral e en concreto do baloncesto. A directora de Relacións Externas de Congalsa, Isabel Cañas, mantivo un encontro con parte da directiva do Club Baloncesto Rianxo, entidade coa que a firma pobrense ven colaborando dende hai varios anos, mediante a fórmula do patrocinio. Na xuntanza, a representante de Congalsa, firma punteira a nivel internacional na transformación de produtos do mar, puido coñecer de primeira man a actividade deste club, fundado hai 10 anos, mostrando o apoio da compañía no marco da súa política de responsabilidade social corporativa, na que o fomento do deporte de base ocupa tamén un papel prioritario. Estamos encantados desde Congalsa de apoyar al Club Baloncesto Rianxo. Hoy hemos venido a visitarles y la verdad que estamos encantados de ver toda la cantera que hay aquí de niños y niñas apostando. Nosotros Congalsa apuesta por el deporte de la comarca, por los valores, ¿no?, de este deporte, en concreto el baloncesto, deporte de equipo, trabajo en equipo, compañerismo, respeto, mejora continua, ¿no?, porque siempre hay que mejorar en el tiro, en defensa, en ataque. Entonces, bueno, nos encanta ver cómo estos niños se están educando en estos valores y seguiremos colaborando con el club como lo venimos haciendo los últimos años. Dende o Club Baloncesto Rianxo agradeceron a visita e o apoio que dende Congalsa se lle dá ao club, contribuindo a promover a práctica deportiva en xeral na localidade e máis concretamente a do baloncesto, poñendo foco nas categorías base no deporte feminino. Pues la verdad es que estamos encantados porque sobre todo Congalsa es nuestro mayor patrocinador ahora mismo y bueno, toda esta ayuda nos facilita que podamos tener estos equipos y a todos estos chicos que tenemos por aquí detrás entrenando con nosotros. Y agradecer sobre todo la visita de Isabel, que robó ahí un tiempo para venir hasta aquí. Xa levamos en verano, este ano hai diversos equipos que salen de distintas categorías, cubrimos un poquinho todas as categorías de formación, sacamos o equipo tamén senior, contentos, estamos avanzando normalmente todos os anos con máis licencias. Na actualidade, o CB Rianxo conta cun total de 7 equipos, sumando todas as categorías, incluindo varios femininos. Pois así rematamos de contado o programa de entrevistas Falemos. Graciñas, como sempre, por estaren aí.